Un operario resultou ferido esta mañá logo de precipitarse dende unha altura cando traballaba nun tellado no lugar do Baiuca, na Pobra. Segundo a información facilitada ao 112, polos equipos de intervención que acudiron ao lugar dos feitos, o operario estaba consciente, pero sufriu feridas de consideración ao caer dunha altura duns 8 metros. O 112 tivo constancia do suceso ao recibir unha chamada ás 10 da mañá de hoxe. Púsose a situación en coñecemento de profesionais de urxencias sanitarias de Galicia 061, axentes da Garda Civil e Policía Local, así como efectivos de Protección Civil da localidade.